a tentar comenzar xunto a xoito porque Xos Ramón viaxa en tren, entón temos que rematar tamén xustamente a xoito de día punto, vale? Bueno, pois esta charla comenzou un día que na sección de cultura o noso presidente Salvador dixo: tanto tempo, tantas charlas, tantas mesas redondas e nunca falamos do meigallo nin desa medicina popular, non? Que será en Galicia, nin de ese tipo de traballos. E entón empezamos a buscar quen podía falar. E íamos con Gregorero, que anda por aí atrás, e puxamos un antropólogo, e Gregorio dixo: si os que queredes xustamente ese tipo de temáticas, a persona é Mariño Ferro. E aí, que fomos a falar con él, a universidade, e aceptou inmediatamente, o que agradecemos infinito, porque ademais el viaxa todos os días a Andrea García, que a ten organizada así o seu traballo, e claro, quedarse unha noite aquí, unha tarde, hasta máis tarde, e ter que combinar, pois sempre supón un cambio, aparte do que supón sempre o feito de ter que preparar unha charla por moito que este estilo tema e sexa a tua especialidade. Pois moi ben, el, vamos a presentar así rápidamente. Fixo un traballo de campo en Bolivia e fruto de esa estadía entre os indios bolivianos e a monografía Muerte, religión e símbolos en unha comunidade quechua, que é a súa tese, non? Está publicada en castelán. E dende o principio dos anos 80 está recollendo información de campo sobre medicina popular galega, sobre o entroido, as romarías e múltiples aspectos da nosa cultura popular. É especialista no estudo do simbolismo na cultura tradicional, o que lle permite entender prácticas e crenzas ata agora consideradas supersticiosas e irracionais como bruxería ou a medicina popular. Por lo tanto, estamos diante da temática suxerida por Salvador e que nos vai a desenvolver. Forma parte de varias asociacións de antropólogos e participa en diversos traballos de investigación financiados por diferentes entidades, tanto a Xunta de Galicia como o Ministerio de Educación, e ademais de colaborar en revistas como Os Cuadernos dos Estudos Galegos, En Cruzillada ou Galicia, pois ten múltiples libros publicados. Por exemplo, en ensaio pedía Cultura Popular, vou intentar ir organizándoos por temáticas: Antropoloxía de Galicia, Antropoloxía de Alimentación, Introducción a Antropoloxía Cultural, Autobiografía dun Labrego, Aparición de Santa Compaña, O Sexo na Poesía Popular, O Demo do Trasno, Serpes e Dragóns, Contos de Homes e Mulleres, e vamos a ver que máis. A mí, por exemplo, hai outro tema que el traballa, que é o de lobos, lobas e lobisomes, non? Que pues, vai a continuar cando fallo de Manuel Branco Roma Santa, o lobisome asesino, que coñeceredes moitos de vos. Vedes que vai traballando diferentes campos, uns dunha forma máis xeral, outros dunha maneira máis específica. Traballa tamén o que son os contos maravillosos, e eu creo que relacionado con esa parte de estudo de contos maravillosos está a súa producción de la coisa que é juvenil, que tamén para mí foi unha esforza moi interesante, non? Un antropólogo que escribe literatura para nenos e para nenas. Entón, hai unha serie de títulos que veredes que teñen que ver con a tradición e con todo isto que estamos falando, non? Por exemplo, Amor a Ana Silva, Branca Flor, O Dulce Melgos, O Dragón e o Pazo Encantado, A Filha do Rei, Iria o Cabalo do Liga, Unha Bella Tiña un Can, etc. Tamén ten traballado en obras colectivas, pero está, por exemplo, e vou quitar algunha delas porque son traballos, algún deles, por exemplo, con Reboredo, con González Reboredo, e outros con un escritor, un profesor, que tamén tivemos aquí, xustamente este ano para falarnos de Maruja Mayo, que foi Xosé Carlos López Bernárdez. Con Xosé Carlos López Bernárdez ten Romanceiro en Lingua Galega, Romanceiro Popular Galego, e tamén Bestiario en Pedra, Animais Fabulosos en Arte Medieval Galega.
Otros temas tratados, otras obras colectivas son 12 años en la búsqueda de nuestra identidad, Nazamento, Casero del Norte en Galicia, Diccionario de Etnografía y Antropología de Galicia, este con González Reboredo, una serie de obras en castelán sobre medicina popular, etcétera, etcétera, etcétera. Eu non quero facerme pesada na presentación porque xa vos decía que justamente queremos rematar a tempo, non? O que sí teño que citar unha obra que foi premio, que é Los Amores del Ciervo, ¿no? Que resultou, por esa obra, resultou ganador do Tercero Premio Internacional de Investigación Etnográfica durante el año 2010. E entón, nada, eu o que quero que empece a falar justamente de das leiras. O título xa me parece que nos abre como moitos campos, ¿no? Ese mito femenino, esas meigas das que aínda se fala, que andan por medio, que a xente vai a meigas, que sigue dicindo, esa medicina alternativa, ¿no? As meigas nos contos, que conto infantil, ou que biblioteca infantil non ten os seus contos de meigas. As meigas queimadas polos santos oficios, na Santa Inquisición, e iso que decimos non sempre de que haber as ainas, por lo tanto, tenemos a palabra e damos a benvida con un aplauso. Gracias por asistir, e debe haberlas porque si non, non entendo que haxa tanta xente para escoitar de meigas. Vou a falar de meigas, pero das meigas que voan, das meigas malas, non das puras meigas. Esas son outras meigas, xa bastante comunes porque son máis complicadas do que pode parecer e do que lles pareceu aos ilustrados. Os ilustrados enseguida solucionaron todo dicindo que eran barbadas e xa estaba. E con eso xa a cousa máis complexa, como intentarei demostrar. Antes de empezar, fago un prólogo sobre a cultura popular e as crenzas populares para que se vexa a unha maneira de entenderlo. Parto dunha verdade de que todos os seres humanos do planeta pertencemos á mesma especie e non hai razas tampouco, ainda que se sigue falando de razas, nos seres humanos non hai razas, e todos temos as mesmas capacidades. Isto enlaza con que vamos a ver despois de que os que creían en meigas os acusaban de ignorantes, de menos desenvolvidos. Non hai tal cousa. Entre outras cousas, que a miseria é universal. E só nos queda pensar que non somos os únicos bichos do planeta ao longo da historia, ou algo de certo ten que haber, ou alguna outra explicación. Todos temos as mesmas capacidades, os labregos e mariñeiros galegos que creen en bruxas tamén teñen as mesmas capacidades. E o menosprezo da cultura popular, que é, desde o punto de vista científico, é totalmente injustificado. Só se explica por un prexuízo que procede da ilustración. A ilustración que ten moitas cousas boas, especialmente no desenvolvemento da ciencia, do saber sobre a natureza, pero o saber sobre os demais e sobre todo será de clases populares ou de outras culturas foron totalmente miopes e ignorantes, eles sí que o máis que ignorantes, foron sesgados por intereses clasistas. Non? Dentro dese do que despreciou a ilustración, justamente a bruxería é unha das cosas que máis o mandrollo, a medicina popular, todo eso me parecía aberrante. Intentaré demostrar que non é así. Os labregos que coñecemos, eu nací na aldea, coñece ben os labregos, coñece ben os mariñeiros, ese que pensan e son racionais, cando cultivan o trigo saben como deben facerse, cando pescan con asa saben como deben facerse, entón non ten moito sentido pensar que logo xa non teñen razón. A súa razón non funciona. Pois funciona, incluso cando cree nas mentes. Cómpre denunciar esa visión da cultura popular imposta polos ilustrados, ese é o que estou falando. Moitas veces pénsase que moitas das creencias populares veñen do paganismo.
A interpretación normal e a que está arriba teríamos que o cristianismo diría de Israel e da Biblia e a cultura popular diría do paganismo e os celtas. A miña proposta é que está abaixo. O cristianismo tradicional ven de dúas fontes de mares, porque tamén aí influeu Egipto, por exemplo, o xuicio final, a creación dos mosteiros medio oeste, é moito que ver como era un templo egipcio. Houve unha síntese, que era o cristianismo tradicional, e eso é o que permanece na cultura popular. Despois, no Azoito, vai haber unha modernización, vai haber un cambio, pero o cristianismo tradicional, que se creou na Idade Media con materiais de Israel e do paganismo, manténse na cultura popular fundamentalmente as cousas dos 60 ou 70 do século pasado. Comparo eso o que pasou ca creación do cristianismo tradicional, o que se dice en arte moitas veces de que había capiteis ou columnas que foran de templos pagáns, e con eso o cristianismo fixo igrexas, aproveitou os materiais e fixo unha cousa nova. Pois iso pasa ca cultura. Aproveitas moitas crenzas, moitos símbolos, pero con eso creouse unha nova religión, que é o cristianismo, e a cultura popular, por moito que lle fastidia a moita xente, é unha cultura cristiá, católica. Claro que do catolicismo medieval que nin os curas da agora se coñecen. Citar a grega.
En Grecia, en mitología griega, en la tradición griega, a belleza, a enfermedad, a morte, o engano, son restos ou permanencias do caos inicial. Non son o mismo que vamos a ver na sociedade tradicional europea. Na sociedade tradicional europea, a concepción do mal é dentro do dualismo. A religión católica é unha religión dualista. Non é a única, pero tampouco son todas. É unha característica moi importante do catolicismo. É dualista. Hai un ben e hai un mal. Hai Deus e hai o demo. O demo é a personificación do mal. Pois, se lle digo que é a bruxa ou a meiga, non é ningún ente nazi. É simplemente a maneira de chamarle a mala persoa. É a icona da mala persoa. Fulanito, ese é un desgraciado, unha mala persoa, é isto, incluso hoxe podemos dicir, ese é un terrorista, porque hoxe xa é o máximo, non? Entón, na sociedade tradicional, este mal vecino, como lle chamo? Este é unha bruxa, ou é un bruxo. É a maneira de chamarle a mala persoa. Pero esa mala persoa, ese nome de bruxa, vai cargado de moita potencia simbólica que vamos a ver. É unha acusación forte, porque vamos a ver que é unha acusación. Como se elabora a icona da mala persoa, a bruxa? Pois é simplemente unha copia do demo que é a personificación do mal. A bruxa é unha copia do demo. É unha imaxe repetida do demo. Entón, temos que saber que é o demo e como se creou a imaxe do demo. E o demo, que é unha das construcións, o demo católico, que é unha das construcións máis míticas, máis complexas que se poda tomar en unha religión, creouse por oposición a Deus. Deus é unha cousa, o demo é unha cousa. Como vamos a ver? O dualismo oficial do catolicismo é tal como está aí. Está Deus, que é o creador dos anxes e dos anxes humanos, e aquí as persoas boas son boas ou son santos, e as malas persoas son malas ou as anxes, non? Bueno, isto é no oficial, pero na práctica a cousa é máis dualista desde o relato do Apocalipse, onde se fala da loita entre o ben e o mal, entre Deus e Satán, se un lee os procesos de bruxería do Renacimento, porque non son da Idade Media, como normalmente se pensa, son da Idade Moderna, os ataques ás bruxas e as condenas das bruxas e as matanzas de bruxas son da modernidade, non do non da Idade Media, pero xa na Idade Media se ten esa idea e logo tamén de que Deus e Satán son casi o Deus do ben e o Deus do mal. Son casi iguais. Non son o mesmo. O cristianismo non é maniqueo de todo porque Satán é unha creación de Deus. Non son dous deuses eternos. O que fai o dualismo é atribuirlle todo o mal, así como no paganismo o malo era viña do caos, era unha permanencia do caos, aquí todo o mal vai ser atribuído ao demo. Non hai máis. Pois, cae unha parede, está aquí o demo, aí o vemos, e o tira a parede, mata os santos, pois, cúrase, non? Digo que non é un maniqueísmo porque Satán é unha criatura divina. Pero, na práctica, según leo relatos dos da Inquisición, casi os equipara, non? É interesante como no mundo rural non os equiparan de todo, mantéñense en que non hai dualismo perfecto, porque en moitos contos os que coñecen as contos populares darase conta que moitas veces o demo sabe trasquilado, calquera un labrego sabe máis que o demo, e se é un abogado xa un abogado sempre lle toma o pelo os demos e tal. Pero calquera labrego lle o sea, que o demo é mal visto e tal, pero non é como Deus ni moito demo. O entrenamento entre ben e o mal, o dualismo é unha creación mítica do Apocalipse
mismo capítulo, donde fala da expulsión do Lengo, o enfrentamento, e a expulsión dos Sancho de Rebles, e falase, mirá o correio, a vencer o Lengo. Algunas imaxes, San Miguel, peleando co Lengo, ou co Dragón, que é o mesmo, o Dragón Lengo. Hai miles, en calquera igrexa había, como aspecto fundamental das crentes populares que era, pois nas igrexas estaba aquí, non era iso. Que non tiña que ser necesariamente nas igrexas, pero nas igrexas que había unha serie de San Miguel, unha serie de Dragón, o Cerro do Inferno. Aquí está moi ben expulsas o fondo da terra, pois, cando nos imaginamos o demo, imaginándolo no fondo da terra mentre que a Deus no ceo, como vamos a ver aquí caído no inferno, aquí a boca do inferno un monstro que está inspirado un monstro do inferno exicio tamén outro exemplo e ao final dos tempos o cordeiro vencerá os podemos nas súas manifestacións e acabará sendo o triunfo. Bueno, vamos a ver agora algúns aspectos nos que Deus e o demo se parecen porque son poderosos e sabios. Despois veremos en que son contrarios. Parecense en que son inteligentes, en que teñen poder. Para simbolizar a inteligencia na Idade Media na cultura popular e en algunhas frases feitas de hoxe, era a luz dos ollos e o poder, vamos a ver a maneira de representarlo. Aquí temos a Cristo con luz dos ollos e a súa inteligencia, en frase de San Bernardo Borgo, a nosa madre e a nosa inteligencia, no Código Calistino tamén di exactamente a mesma frase. E de aí que teñamos os anxos tan habituais na cultura medieval catalán, pois os anxos cos ollos que son a inteligencia que ten por Deus, non? Por confesión divina. Os evangelistas o mesmo, o Espírito Santo tamén. E esta imaxe está moi ben porque algo que nunca podría ter o demo. Nos contos falase de algúns ollos do demo, pero nunca se podía falar de sete ollos do demo. Por que? Porque o sete é a totalidade, é a omnisciencia. Cristo, o Cordeiro, Deus é a omnisciencia. O demo nunca podía ser. Porque a imaxe é inteligente, os dous son inteligentes e os dous son poderosos. Símbolos de poder que comparten, a coroa. A coroa é do rei, pero tamén é de Cristo, e tamén vemos aí o demo, un dos libros máis bonitos da Idade Media, en caso de que non tomo, a coroa. Vemos a Cristo en coroa, o demo, unhas, non sei se alguén, coñan un nome que sí, o aire de Compis, que era impactante, hai un nome de Compis, outro símbolo de poder que comparte o cetro de Guardo Rey, pois tamén Cristo e o demo teñen o cetro, Anticristo e o demo teñen o cetro, teñen o trono de Aragón, o trono, outro dos símbolos de poder. Interesante aquí reforzase o trono con águias que son símbolo de poder. Moitas veces, o que Maria, Zeus, como vai poder, o máis poderoso, ten a sociedade da Maria, pero, bueno, é bastante habitual, como a rainha das aves, a máis poderosa, que simboliza o poder. Aquí vemos o demo, tamén temos o trono, neste caso ten no colo o anticristo. Vemos outra imaxe aquí, ten leóns, que é outro dos símbolos habituais de poder, o león, pois reforzase
o trono. E unha cousa que nos sorprende, ben o que ten cornos, parecenos unha cousa simpática, unha destas cousas que se lle ocorre aos labregos, isto, o dos cornos, é un dos símbolos, non digo o máis antigo, porque o máis antigo seguramente son as cunchas e as flores que aparecen nas tumbas dos neandertales, asociados coa morte. Pero tamén aparecen cornos pronto como defensa, porque simbolizan poder. Cristo tamén pode ter cornos poucas veces, porque vimos tratadistas de simbología anteriores que poñerle cornos a Cristo parece un pouco adecuado, pero debo vamos a ter sempre. E son símbolos de poder. Por eso, cando un animal que ten cornos que está simbolizando poder, perde o poder, é que lle rompe o trono. Tamén aparece Cristo os sete cornos, porque Cristo é todo poderoso. En cambio, vemos, este é un verbo de Chonzán, de Carballero, na Iglesia provincia de Lugo. E corno tiña os mandatarios de Venecia, chamábase corno, tamén como signo de absoluto poder. Son inteligentes, son poderosos, pero son opostos. Un é o ben e outro é o mal. E iso é que representando de moitas maneiras. E son as que se van a ver, despois son as mesmas que van a ter as bruxas. As bruxas están construídas por teólogos. Non é cousas de ignorantes de labregos, ni moito menos, sino que os labregos o entendían perfectamente, pero está construído por teólogos. E a oposición, o ben, unha das oposicións, céu, terra, Deus, Cristo, está no céu, e o inferno está na terra. É unha oposición universal. O céu sempre está asociado aos deuses ou a Deus, e a terra, ou a parte baixa, o mal. Non? Aquí vemos unha das cantigas de Santa María, o inferno, aí, baixo terra, o demo, está na terra. O pórtico da gloria, por eso tamén a gloria, o céu está arriba e as partes monstruosas que representan o aspecto diabólico está abaixo. Hai defunde. O aire representa, é a unha outra maneira de representar as almas e os espíritus. Porque sin aire non estamos vivos. E para o demo, e para as luces que se presentan, que se escapan en forma de funde, a unha prudencia é un símbolo que aparece tamén na visión egipcia, tamén na grega, e é, parece-se ao aire, pero é como un aire sucio, como un aire en pecado, podíamos decir. Eso é o que é. É un espírito, pero un espírito corrompido, é fume. Por eso vamos a ver que os sistemas son fume e que escapan, como debe ser fume, fume por a chimenea. Vida e morte, pois, a oposición fundamental. Deus é o Deus da vida, o demo causa a morte. Unha maneira de representar esta ilustración da historia de Merlín, e aí é como confine o demo confine a Merlín, vemos un xesto que está decidido que vai a haber unha bóveda, pero vemos o demo que en realidad é un esqueleto, é a morte. Por eso vai andar, como vamos a ver a veces despois, por os cimiterios, por os lugares de morte. É unha imaxe que copia, si se dan conta, a anunciación, a cama, que acaba de abrirse, é sempre blanca porque ela é pura, aquí é vermella porque é unha mulher pura que vai a ter relacións con demo, pero a base é copiada das anunciacións. As bruxas son fundamentalmente bellas, os demos tamén. E aquí a oposición é ancián, Deus é o ancián sabio, o demo é bello, caduco, xa próximo a morte xa algo corrompido. Entón, o demo medio oposto a ancián.
de aí as bruxas. Isto ten un componente que o de os tempos bellos, que Cristo di que ven a superar os tempos, o tempo bello é o tempo de Satán, por eso representa moitas veces as imaxes do paganismo que entre o Deus correspondiente está en realidad o demo. Este é genial porque aparece a vaca bebendo nun sarcófago do paganismo. O sea, o paganismo en realidad era para beber as vacas, non para o paganismo. Luz tebras, pois Deus é a luz, o demo é as tebras, o demo anda de noite, as bruxas andan de noite, pois se sorprenderá a luz, pero era a luz, Cristo é a luz, Cristo é o sol, branco negro xa vai de seu, non? Branco é o puro, é negro, o demo é negro, como os labregos ten un taco referente ao demo negro. Vemos aí unha cousa interesante das iconas de Oriente, é que no século XIX siguen os temas que aquí eran normais na Idade Media. Aí o cambio foi moito máis tardío, por eso a persecución por miseria, se me dá tempo de explicarlo, tamén foi moito máis tardío. Dereita esquerda, xa se sabe, dereita de Deus, a esquerda é o demo. O demo, moitas veces aparecen os contos galegos que non ten a man dereita, só ten a esquerda. Fai as bendicións cando fai a misa negra coa man esquerda. Ven que é unha construcción moi elaborada, non é crenzas que se amontón aí, bueno, pois pues, bruxería un montón de cousas. Peludo, o demo é peludo, aquí non se ponga nada, non sei, de Deus que ande de pilado ou cousas por estilo, pero o demo si é peludo. Por que? Porque o pelo é asociado ao mal pola sociedade. Así como o pelo femenino é un dos atractivos da muller, é a seducción, o pelo corporal considerase o sucio, a cousa que máis rápidamente pode un mal olor, sempre se asocia con mal. Por eso, moitas veces, os endemoniados, no corpiño, botaban pelos, porque é botar enfermidades. É o pelo do gato, ou alguna enfermedade, porque o pelo é transmite enfermedades, non? Temos peludos alimentísimos, defectos físicos. O demo de defectos físicos. A unha sospeitosa bruxa tamén lle diría a ver se tiña algún defecto físico, tamén era máis probable que fora bruxa. De que ven isto? Do Evanxeo. Os defectos físicos son símbolo dos defectos morais. Cristo cura o paralítico, o coxo, está curándonos, non físicamente tamén, pero está curando os seus pecados. O demo, por eso, é manco, é supoño que acordaránse de un problema de cando estudio bachillerato na prehistoria de que estudiamos el diablo cojuelo, que era un diablo coxo que andaba por os teitos, levantaba os teitos das casas e ainda describindo os ángulos. Ainda leo aí o afillado do demo, que é manco. Son contos interesantes, pero bueno, nada, tengo a relatar, non? Home e muller, pois, nunha sociedade machista como era tradicional, pois xa se sabe, o ben é o home e a muller é a mala. Por eso, fundamentalmente, as mulleres son bruxas, ou as bruxas son mulleres, perdón. As bruxas son mulleres. Non é o mesmo. Tentando a Adán e Eva, estas cantigas, pero no cómic que yo me digo,
ten atributos do demo. É unha serpe, é negra e ten as de espírito diabólico. É unha imaxe do máis machista que se poida crear. É a muller, é serpe e é demo. No? Entón, a bruxería vai a ser máis femenina que masculina. Esta é das imaxes máis logradas nesa mentalidade. É a fusión de muller, serpe e serpe. É demo. E para que vexan que isto non era dos campesinos ignorantes, sino que isto estaba na Capela Sistina, aquí ven a serpe de Miguel Anxo, que é unha serpe muller. A ver, o demo enganador, o mal enganador. Dice moitas veces que se non fora enganador, se non enganara, pois non teria éxito. O fundamental do demo é que engane para ter éxito. Eso ven por cada día. Porque non engana, non... Difícil, o que vai dicindo a verdade é difícil que paga mal. Hai que enganar fundamentalmente. Bueno, pois, algo é máis de eso. Temos aquí un demo para tentar o cabaleiro. Vemos outra vez a tentación de Cristo, vai o demo, pero aquí vai disfrazado de frade para enganado, o sea, enganándose. E aquí un demo disfrazado de virxe, e moitas veces incluso de Xesucristo aparece nas historias, nas letras, pero sabemos efectivamente que o demo por os cornos. O demo encarnase en animais, tamén as bruxas comparten eso. Son moitos os animais nos que se pode encarnar, só vou dicir a explicación xeral. Despois veremos o da cabra, que é un dos máis asociados coa cabruxería. Escóllense para representar o demo aqueles animais que teñen alguna característica que vimos que era o demo das bruxas. Que sean nocturnos, que sean negros, que teñen alguna característica. Non falei unha... O sexo tamén cae do lado do mal, entón os animais moi luxuriosos tamén ten moitas probabilidades de ser animais nos que se encarga o demo. Por exemplo, o castrón, como vamos. E vamos a... Unha vez que vimos os símbolos que comparten o demo, vamos a falar un pouco xa das bruxas en concreto. Veremos que fundamentalmente é o mesmo. A mala persoa imita o deus. É unha copia do deus. Da bruxa tamén nos leva a espacios, a tempos, a sacramentos, é unha religión do mal. Temos o cristianismo. A bruxería é como unha religión en negativo do cristianismo. Así como a imaxe da bruxa é o rei de Cristo, porque imita o demo, tamén fai todo ao revés. No que podemos chamar unha religión do mal. O sea que, volvo a repetir, a bruxa non é unha construcción de cachos que venen de aquí, unhas do paganismo, outros de Mesopotamia, non, é unha construción ben elaborada porque é o contrario do catolicismo tradicional. Que espacios podemos poñer? O cristianismo ten as igrexas, os lugares sagrados, os santuarios, cales son os lugares onde se xunta o demo e as bruxas? Por aqueles que tenen algo que ten que ver con o cemiterio, porque é un lugar de morte, no Evangelio aparecen os demos con o cemiterio, as covas, porque están, son oscuras e están subterráneas, o deserto, que aparece
as praias, as duchas nas praias, como as duchas galegas que fan os seus aqueladas nas praias, Marias Gordas, por exemplo, ou outras. A praia, na psicología tradicional, é un deserto, é un lugar sin vida, é un lugar morto, por tanto, é o demo. O demo presentas a Deus, a Cristo, no deserto tamén, como das tentacións. O monte. Hoxe temos unha idea do monte que é un lugar agradable con árbores para pasear. O monte do que falan eles é desde o punto de vista dun labrego. É o monte como este, un monte con rochas, un monte estéril tamén, na parte de un lugar morto. Eso ven xa, esto ven do Antigo Testamento. En Grecia tiña outra concepción dos montes, eran lugares sagrados onde vivían os deuses. Por eso, Deus se manifesta no monte para vencer o mal que está no monte. E por eso, os monte, o esta lenda de Casoras, bueno, e do santuario do Monte Michel, que o dragón andaba nese lugar, e fundouse o santuario para vencer o dragón, para vencer o mal que está no monte. E o pico sacro galego era o mesmo. Ven Santiago e vence o pico sacro e acabou sendo, vence o monte Licino onde estaba o dragón e acabou sendo o pico sacro. O mar, lugar de naufraxos de morte, tamén é lugar onde está o demo e onde poden facer aquelades. É o cemiterio marino onde no fin dos tempos se reúnen os mortos. De aí, imaxes como esta, o demo está por abaixo, Cristo está na barca e o demo está abaixo. E despois eso repítese cos santos, Cristo caminhando sobre as augas, é a imaxe de Deus vencendo o mal, non é que estea facendo surf, é que vence o mal. Pois non é xa. O bosque, ainda que hoxe tamén temos outra idea do bosque, durante séculos, é un lugar de asaltos, é un lugar de asesinatos, é un lugar como recolle esta cantiga de Santa Maria, ou esta outra, de asalto no camiño. Temos os lugares maléficos, os tempos maléficos, pois de noite, o tempo da bruxería de noite, pois pensamos en as bruxas de noite, ás 12 da noite que é o momento máis nocturno, a que se opón? Ás 12 do mediodía que é o ángelus, o sea, vemos como é unha construción de espelho, non? Que días? Os días non pode ser o domingo, que é o día do Señor. Entón, que días? Eu, se lhes preguntar, os vendres, por que será os vendres? Xa, usando a lógica, os vendres, por que é o día da morte de Cristo? Ese é o día que escolhe. E tamén, a veces, o sábado, porque é o día do sabat, e era unha maneira, sobre todo na Idade Media, de chamarlle os xudeos cruxos. Equiparábanos con esa maneira. O longo do ano, en que naces? Todos sabemos que na véspera de San Joan, de San Silvestre, hai bruxería. Pero, en realidad, na véspera de todas as festas cristianas. Por que? Porque as festas cristianas teñen o mesmo esquema. É a festa, é o día sagrado, e a anterior é a véspera. E na noite da véspera, celebras o mal, a bruxería, o caos, o Halloween, co robo, e os trucos, todos teñen o mesmo esquema. A máis lograda para nós é a de San Joan, onde están todos esos elementos. Bueno, pois, esos días de véspera é cando están as bruxas tamén. É especialmente en San Joan, por qué? Porque a véspera do día máis sagrado do ano. É o día do solsticio de verano, o día de máis luz, o día de máis sagrado, por eso se recollen as ervas medicinales. Entón, a noite é a noite de bruxería. Pode parecer isto un pouco complicado, pero non é, é a mesma idea que temos cando vamos a un espacio sagrado. Cando vamos a unha igrexa, a un santuario, que facemos? Ou facíamos? Era purificarnos antes, na auga bendita, coa auga da pía, ou lavándonos na fonte do santuario, como fan agora os musulmanes. Pois, antes de entrar nun templo sagrado, tamén hai que purificarse. E unha das maneiras de purificarse que había
que o catolicismo. Fano o seu batismo, pero fano para que se amaba, para facer unha bruxa, non para facer un cristián, porque é unha marca, porque falan de marcas, porque o bautismo, según recordamos os que estudiamos o catecismo de pequenos, é un sinal que se pon ao cristián. Pois o demo ponlle un sinal, pero chamele máis ben marca, porque lle fai unha marca física. Non? A partir de que eres cristián, tes un anxo da garda que che di o que tens que facer, non cometes esto, non fazes esto, pois o demo ponlle a nova bruxa ou o novo bruxo un anxo, un demo da garda que lle di mata, minte, fornica, non sei que todos os pecados aí que son para ver. Hai unha imaxe do falso profeta, facendo un anxo da garda. Bueno, repiten esas funcións. O mesmo é unha copia da extrema opción. E fan nos mesmos sitios. Nos ollos, na boca, nos oídos. O único un pouco complicado para entender hoxe é nos rines. É que tamén se facía a opción, o sacramento, e os a bruxa fan un web as funcións nos rines tamén, en vez de ungüentos aromáticos, fano con cousas pestilentes, como aparece en Macbeth de Shakespeare, con sapos, con todos os animais propios dos demos. E fano nos rines porque antiguamente pensábase que nos rines viña tamén o semen, porque nos rines ven a orina, e non sabía que non viña. Entón, era para limpar os pecados sexuais. Por eso os frailes tiñan o cinturón de castidad sobre tendo ríos. Medios de transporte. Boa o aquelarre, é que van a voar. Nos propios demos, en forma de animal, o castrón, por exemplo, teñen un pouco rato, non sei, non sei, na vasolira. E esa imaxe tan típica da bruxa de vasoira, bueno, outra ocurrencia. Pois non. Por que será vasoira? Ahora xa podemos pensar que ten que haber alguna razón. E a razón é que a vasoira usábase ritualmente desde Exipto para limpar os templos, para purificarlos. E, como digo, facíase na Catedral de Santiago. O único sitio onde se fai na actualidade é na Capela da Lanza. Os devotos ainda siguen barrendo coa vasoira. Bueno, pois a vasoira que limpa a impureza é o xeto máis impuro e máis sucio que pode haber. E por eso as bruxas que son impuras e malas viaxan na vasoira. E por onde van a sair? Se non é pola chimenea, pois porque son fume. Son almas corruptas. Sabemos. A bruxa voando en vasoira. Tamén en cazos, vellas de arado e tal. Tamén ten a súa explicación, pero bueno. Que celebran as bruxas na religión normal? Pois unha misa negra. En vez dunha misa normal, unha misa negra, donde teño o confitio, a homilía, a consagración, e no confitio as bruxas dime o sacerdote, que pode ser o propio demo, un bruxo maior, di arrepíntome de non matar a fulanita que estiven a punto pero non o fixe, o sea, todo o contrario de que do arrepentimento que teñía un católico de la vida. E o demo o teñía unha homilía donde lle di matade, fornicade, adulterade, pues, todas as os maiores pecados, si é incesto millor, e acaba con unha consagración donde se consagra en vez de un pan e de viño, pois un cacho de carne dun animal diabólico e ouriños do demo, o sea, unha burla da consagración. Esto é unha edición final que para mí é o exemplo máis claro de que todo é unha inversión do catolicismo, porque na bendición final, o demo, que está presidindo a misa negra, ponse patas arriba, ca cabeza para baixo, e di a bendición ca man esquerda. O sea, como hasta nese detalle se chega a inversión. E o aquelarre é unha orxía na que preside, e aquí si vou a explicar este animal, que é o castrón. Por que preside o
a quedar o castrón, porque o castrón ten varias razóns para ser diabólico, pero bueno, non me vou a meter agora en todos os detalles, só neste aspecto. O demo pódese encarnar nunha serpe, nun gato, no castrón, en varios, non? Por que o castrón neste caso? Por que unha orxía e o castrón representa a sexualidade desbordada? Porque un castrón pode cubrir a 80 femias. Por eso, desde Israel e na cultura grega, representaba os excesos sexuais e a misa acaba en orxía. Vamos a ir o castrón. E tamén se di que o castrón lle dá un pico no traseiro, e tamén nos parece unha cousa ou asquerosa ou simpática, en realidad é unha maneira de decir que os bruxos chegan a tal adoración escrava do seu señor demo que danlle un pico non na cara ou na man, de repente, sino no traseiro, non? Quero chegar a... Bueno, a moral, tamén teño a moral, e é a contraria da República. Matar, especialmente a nenos, porque ainda non, que non recibirán o bautismo para que vayan o non poden ir ao céu. Bueno, tamén está o bulei, ter a esterilidade con o e tal, provocan enfermidades. E quero explicar as defensas en os 5 minutos que me quedan. Todos sabemos que para defenderse das bruxas hai que usar allos, ferraduras, castañas. Eso ten alguna lógica? Pois veremos que sí que as ten. Como nos podemos defender das bruxas? Posto que son servas do demo, con cousas sagradas. Unha das primeiras cousas, polo tanto, é a cruz. A cruz funciona como unha espada, como nesta imaxe, para vencer o demo. A cruz é a nosa espada, a nosa arma. A cruz, bueno, eso. Siente hoxe, ou que se la sabe, que de aí ven tocar madeira. E seguimos o dicindo, toca madeira. Pero xa non sabemos por que, na Idade Media sí que sabían por que. Que significaba eso? Era tocar o madeira. Tocar a madeira era tocar a cruz. Non teño unha cruz, toco madeira. Como hai unhas alternativas a cruz nunha man, hai moitas variantes. Bueno, rosarios, pedra de ara, que supondo que a maioria sabe o que é, que é moi sagrada, porque xa para a consagración, tocar a campá, tocar o pan, o que pan. Antes moita xente andaba con un cachinho de pan no peto. Eu acordo no meu pai tamén andaba, non sei como podo comentar que non tenho, non dixo nunca, agora non me conta. E é porque o pan é representación de un pan sagrado. Non vas a ter pan sagrado, pero tens pan. Sei todo que o pan se tenha un carácter sagrado, non se bote no lume, todas esas cosas que necesitan. O pan de San Xulián, que hoxe dicen en nada máis, e que é contra a Xulía. Bueno, tamén é fácil entender que os coitelos, as nadares e as fontes podían utilizarse como armas simbólicas, como reais, para combatir o mal. E os aires, os cornos de vaca, os cornos de bacalouna, as ferraduras, as castañas, as figas, as patas de coelho, os dentes de xabarín, por que raios? Tamén é porque a xente é irracional como pensábamos ilustrados, que non sabe a súa mente que funciona. Pois non, sí que funciona. Porque todas esas cousas teñen un sentido. É que son armas naturais e que poden representar armas simbólicas. Son armas naturais de animais, de plantas e dos humanos. O porco ou xabarín de cerne se cos dentes, pois os dentes de xabarín son un arma frente a bruxería. Os dentes de xabarín son unha arma de arma. Os dentes de allo son o sustituto de outros dentes. Unha cabeza de allo ten
non sei cantos, oito, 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 e unha restra xa non se dir. Entón, é unha defensa estupenda. Os cornos defenden os animais, por iso é unha boa defensa, por iso temos os cornos en algunhas igrexas, estou na cabeza de todo o mundo, sin adorno, a defensa máis normal, como temos na plaza das praterías, é un león, en tantos edificios, pero en algunhas igrexas tamén están os cornos, porque as tiñan nas casas tamén, tiñan cornos de boi ou de vaca como defensa. Nas igrexas. No mundo dos símbolos non vas a estar con os cornos de vaca, é pesado e incómodo, levas un de vaca lombra e xa vale. Ou poñese coa man e xa vale tamén. A ferradura, por que será? Porque representa a defensa, unha moi boa defensa do animal, que é o caballo, que os seus confes, que pode matar unha persoa, que pode matar o dedo, se quere. Ferradura, unha casa galega, unha foto de Virxilio Vieites, en Soutelo de Montes, está arriba. Esta en Carril de Villa García, esta en Laza, 2003, esta en Los Jancares, en Suárez, en Los Abogados, esto en Oviejo, esto en la Pública de Asturias, este en Melide, este en La Payaza, este también, este en Cantabria, este en Salamanca, este en Venecia, llevado en 2011. A Castaña, porque va a ser defensa, porque ten o ovillo. Y lo hacemos porque ten as espinas. E para que vexan que isto non era de labregos, o fillo do rei levaba as mesmas defensas que levaba un labrego. Por esa época levaba as mesmas defensas. E está a figa, tamén. Que é a figa? Unha das defensas máis famosas en a vida, pero que tamén, vimos que o infancia levaba, é a man e ten dúas razóns de ser. Por un lado, é a man, que o puño é a defensa dos humanos, e por outro lado, é ten un xesto obsceno que é como unha cópula. É o macho que vence a femia, non? Que este sí está tomado na antigüidade clásica onde usaban os falos como medio de defensa, puñase nas casas, nas leiras. Os romanos, en contra da opinión que nos transmite Hollywood, eran moi puritanos, pero se juntan con isto era unha cousa normal. De Pompeyo, y este de Pompeyo. Una garra también, porque a veces es un animal. Y una de las defensas que más también entender fue que se usaba a Eva Lambesa. A Lambesa, una variedad de chamar de la cultura galega, o mal de hoy. E é a saponario finales que é a saboreira. E por que? Porque se utilizaba como xabrón popular e era para lavar, era para purificar. O sea que, era a mesa, pois, que ocurrencia? No, pois era porque representa algo, neste caso, e xa non vou entrar, só vou a dicir un par de palabras. Bueno, este mapa, Galicia, en contra da opinión vulgar, somos os últimos que tivemos Inquisición. Non é que os galegos tiveramos un interés enorme. A Igrexa Galega rexeitou a Inquisición durante moitísimos anos, durante décadas. Vamos a ver. Vimos que se defenden das bruxas mediante todas esas cousas. É unha cousa xenial. Tites sospeita de que ese veciño che quere mal, che fixo mal. A persoa actual diría, pois vou ali e pego un puñetazo, ou collo a escopeta e pego un tiro. Os labregos teñen a solución xenial que deberíamos ter mal. Fágolle unha defensa simbólica. Evitas a violencia. Teñeno en moitísimas culturas. E é un sistema xenial para non chegar a violencia ou enfrentamento físico.
defensa simbólica. O que parecía unha palabra é unha solución para convivir. Hai un caso, bueno, precioso de outra cultura sobre isto, pero bueno. Quería lle mostrar esta imaxe por si alguén non sabía. O plazo da Inquisición, esta foto de 1909, entendo que o Hotel Compostela e o banco que hai agora, aí na Praza de Galicia, pois é posterior, non sei de que ano era, pero é posterior. Ese era o plazo da Inquisición. E vou só a decir un par de cosas respecto a Inquisición. Galicia non... a Inquisición galega non foi terrible ni moito menos coas bruxas. Foi non? Pois heterodoxo, sí, como todas a Inquisición de toda a península. Pero a bruxería non se matou a ninguna persoa. Só hai a, como moito, media dúcia de mulleres en 200 ou 300 anos que foron torturadas. Pero foron torturadas polo poder civil, polo alcalde. Como era bastante habitual en moitos sitios, por exemplo, na Alemanha, que aí sí que houve en moitísima restricción de bruxería, fixeron os alcaldes máis que en Inquisición. Iso, vou a decir por qué. E é que a bruxa, non sei se es convencida, pero é a representación de unha persoa. En tempos de cambio moi forte, como foi o inicio da Edad Moderna, había máis desconfianza, máis conflictos, entón máis acusacións de bruxería que chegaban a ser peligrosas e graves e acusacións ante a Inquisición. Que pasou en Galicia? Que nos entramos en a Edad Moderna sin ser modernos. Aquí a modernidade chegou moito máis tarde. Aquí non houve un cambio enorme. Entón non houve grandes conflictos. Non houve Inquisición que martirizara as bruxas. En Alemania sí, porque os alemáns son máis brutos, non, porque eles entraron na modernidade con toda esa serie de conflictos. E o que lles decía, así podíamos ver, en Inglaterra, cando hai persecución de bruxería, nos anos conflictivos de guerra civil. Que pasou no leste de Europa? Chegou o século XVIII, e no século XVIII é cando hai persecución por bruxería. Por que? Porque no XVIII, cando chega a modernidade ali, é os cambios. O sea que foi a Inquisición ten moito que ver co cambio social e cos conflictos, porque a bruxa representa as malas persoas e moitas veces. Unha cosa que se nela acusabas a determinadas persoas. Pero, repito, cando un labrego di esa persoa é unha bruxa, está dicindo moi ben. Por que? Porque está dicindo é mala persoa. E para él seguramente é mala persoa, porque é un mal veciño. En nos relatos etnográficos recolhe que como as acusacións de bruxería no campo galego son sempre con veciños pouco sociables, con veciños que se levan mal cos demais, e iso no mundo rural é un defecto moi grave. Na sociedade moderna seríamos todos bruxos, porque ninguén nos relacionamos moito cos demais, pero no mundo rural, no que a colaboración nos traballos, nas festas é importantísimo, non facer eso era ser un mal veciño, e a eso se veña a acusación. O sea, que a acusación estaba ben dirixida. Non é que os labregos sean tan burros que este bruxo como se ocurre, non. Están dirigindo a que realmente é un bruxo para él. O sea, unha mala persoa para él, que non sempre é xusto, porque tamén nos estamos dicindo que fulanito é malo, ou fulanito é mala, ou mellor, somos nós os que estamos facendo un mal xuízo. Pero eso pode ir pasar a ver. No mundo local era porque era malo. E xa acabei, porque xa...